Te sale a ti, Borja, arriba, a la izquierda, el logotipo de que está grabando. Sí, na nube, ¿non? Sí. Ok. Ok, listo. Pues cuando quieras, todo tuyo. Bueno, eu son Borja, de Podemos Vila García. Epa, teño que admitir a alguén. Vale, xa está, bien. Bueno, pois fai un tempiño contactaronme para preguntarme se quería dar unha charla sobre o galego. Preguntaronme un pouco polos erros, hoxe tamén trataremos erros, pero eu, bueno, busco tamén un pouco crear afección pola transmisión e o uso da lingua tamén. Bueno, hoxe falaremos tamén, ademais dos erros, un pouco da norma actual, das variedades dialectais, da historia que nos levou a esa busca da normativización e da oficialidade da lingua galega, e farei tamén un pequeno comentario para as persoas que sexan neofarantes de aquí, e remataremos cun pequeno debate, unha ronda de dúbidas, que, bueno, non ten por que ser expresamente aí as dúbidas, podedes interrumpirme cando queirades, non fai falta tampouco que ergades a man, cando queirades, abrides micro e tomades a palabra sen problema, ou incluso se queredes facer un comentario, comentar unha experiencia, o que vos vexades, vale? Moi ben, pois, alguén quere dicir algo? Nada? Bueno, empezamos xa, entón. Empezamos co bloque 1, que é a historia do galego, é como unha liña temporal o que vos propuxen aquí, que é buscar un pouco os momentos máis importantes da lingua galega, anclados, ligados tamén de forma moi estreita aos momentos históricos que está a padecer, ou, sí, sobre todo padecer, porque Galicia somos de sufrir a historia máis que de facela, o territorio galego. Entón, pois, comezamos o galego comeza coa súa transmisión oral, coa súa creación oral. É complicado datar a aparición dunha lingua como tal nestes tempos, nos que era o pobo quen o utilizaba sobre todo e a sociedade estaba moi dividida, pero, bueno, podemos datar que esta lingua comezou a transmitirse nos séculos máis ou menos da Alta Idade Media, nos últimos séculos da Alta Idade Media, século 9, 10, despois de Cristo, perdón. Desta forma, o galego deixou de lado ese latín galaico que se cree que é a única forma de idioma que existía no territorio galego por aquel entón, e impúxose na maior parte da esfera da sociedade, tanto na clase popular como nas clases da nobreza e señores feudais. Falamos do galego oral porque pensamos que pode especularse que a produción escrita en galego tardou un pouquiño máis en chegar. Máis concretamente, ata finais do século X, onde comezan a aparecer as cantigas, as famosas cantigas de amigo, de amor e de maldicir, interpretadas tanto por nobres, perdón, como por trovadores, que, bueno, ao fin e ao cabo son nobres, como por xograres. Estas cantigas eran moi populares entre as altas esferas da sociedade feudal, mas tamén eran moi accesibles para o resto da poboación, posto que eran frecuentemente interpretadas en prazas, rúas ou lugares emblemáticos das vilas. É importante destacar isto último porque a democratización da lingua é unha parte moi importante para a promoción e da creación dunha identidade común, sobre todo nesa sociedade que é tan hermética, está separada por unha membrana bastante grosa, o pouco que podían ter en común un nobre e un campesiño era que falaban a mesma lingua, que comían e que morrían. Bueno, estas cantigas, como sabedes, eran líricas que cantaban ao amor dunha señor ou dun amado, idealizándoos, ou a unha personaxe popular da vila, do estado, non sei se pode nominarse como estado, pero, bueno, da zona, pois criticaban mediante o uso da sátira.
Durante o auxe destas cantigas desenvolveuse o procedemento de independencia do Reino de Portugal, finalizado no ano 1185, máis ou menos, tras o recoñecemento de Portugal como un reino independente polo Papa Alexandre III, creo que era, a través dunha bula papal. E a partir de aquí, cando unha nova fronteira se interpón entre dous territorios cunha mesma lingua, o galego-portugués, moi coñecido con esos termos, por aquel, do galego daquel entón, nun contexto de bastante interacción. Ao fin e ao cabo, pois, había interacción entre as fronteiras, eran lugares amigos, non? Esta interacción pois influiu a que a día de hoxe podamos comunicarnos sen maior problema realmente cos nosos irmáns portugueses, dado que, a pesar da evolución do galego-portugués por dous camiños diferentes, estes camiños resultaron ser moi próximos e a veces case coincidentes. Tras a Guerra de Sucesión Castelá no século XV, a finais do século XV, no ano 1474, cando remata, coa vitoria de Isabel de Castela, perdón, están aquí para entrar, a derrota da súa sobriña Xoana Beltranexa, que era a candidata ao trono por parte da nobreza galega, o que fixo a gañadora, Isabel de Castela, foi comezar a colocar a nobreza castelá no territorio galego despois de purgar a galega a base de cortar cabezas, fundamentalmente, como sucedeu, por exemplo, co mariscal Pardo de Cela, no contexto dunha Galiza que aínda estaba en reconstrucción e recuperación tras a inminente segunda revolta irmandiña na década anterior, a finais da década anterior. Este momento histórico non é ocasional al azar, senón que ten unha especial importancia, incluso máis que os momentos anteriores, porque é aquí cando se marca un punto de inflexión en canto ao uso e o prestixio da lingua galega que, xunto co provenzal, fora das linguas con máis recoñecemento durante o século XIV. Durante os séculos XVI, XVII e gran parte do XVIII, o galego non volvería a ser utilizado de forma común para a escrita nin para tratados, documentos oficiais. Sen embargo, o galego oral e a proximidade co portugués, así como esa división de clases na sociedade feudal e posfeudal, contribuíron a que esa lingua galega aí estaba aceptando a que esa lingua galega pois se conservase grazas fundamentalmente a esa interacción co Reino de Portugal e a que era sostido o peso da conservación desa lingua no campesiñado do momento. Deste modo, no século XVIII, iniciase un procedemento de recuperación da lingua. Este procedemento foi abandeirado por estas dúas figuras, fundamentalmente, Padre Sobreira, que é pouco coñecido ao meu parecer, non? Na cultura galega, e Frei Martín Sarmiento, ambas persoas vencelladas á Igrexa e moi conectadas entre eles e a un ilustre tamén participante do clero e universal galego, probablemente unha das figuras máis universais de Galicia, que era Padre Feijóo. No seo deste movemento creado por estas dúas persoas nace a necesidade de crear unha normativa para a escrita, coa firme crenza de que só así confirmará o galego na escena lingüística e se poderá alcanzar esa oficialidade. A pesar do valente traballo destas dúas persoas,
non puideron culminar o seu traballo eles, pero afortunadamente veremos como este proceso se foi alongando en outras cabeciñas e foi tamén multiplicándose ata chegar pois ao prerrexurdimento, os precursores do rexurdimento. E aquí cando se marca un cénit, un momento álxido, un acume no que ven sendo esa ansia de normativización, non? É grazas á democratización dos poemas en galego nos xornais, pola auxe do movemento do provincialismo, cando se comeza a compartir pois esta preocupación que vos estou dicindo da oficialidade. Entre as cabezas deste movemento están persoas bastante famosas, como Xoán Manuel Pintos, Francisco Añón ou Marcial Valladares. Este cunha obra moi extensa e rica na busca dun dicionario galego. Ao final, ademais, creo que foi un destes días o seu segundo bicentenario, conseguiu recompilar máis de 15.000 rexistros, pero obviamente non eran suficientes nin realmente descriptivos do idioma galego que se estaba a falar naquel entón. Chegados a este momento álxido, podemos pasar, se vos parece, ao bloque 2, que é tamén bastante introductorio. Joder. E que nos servirá para coñecer a historia da normativización do galego dende a recuperación da lingua despois dos séculos escuros. Temos como primeira etapa a do galego popularizante, que foi a primeira das 3 etapas que veremos agora da normativización, empregado nos séculos XIX ata finais do século XIX polos autores do prerrexurdimento e do rexurdimento, caracterizado por reproducir a lingua oral. Sonarámonos seguramente Curro, Rosalía, Pondal, están falando aquí polo chat. Merche, que apagues o micro, din. Aí está, nada, xa cho fixen, non te preocupes. Vale, como decíamos, esta etapa era común reproducir na escrita o que se utilizaba na oralidade, e o referente ortográfico vai ser a ortografía do castelán e tamén o seu léxico, que estaba cheo de castelanismos e vulgarismos. Nesta etapa, os autores son conscientes da necesidade dunha normativa que unifique as diferentes variedades xeográficas, das que falaremos un pouco máis adiante, do galego, mas non houbo unha suficiente vontade ou non houbo un grupo suficiente que se puxese de acordo para a creación dunha única norma. Ao non coñeceren a tradición literaria medieval, nin teren un modelo prestixioso que lle servise como referencia, cada escritor utilizaba os seus criterios particulares e tomaron como referencia a lingua oral popular da súa zona natal e adaptaron a escrita mediante a ortografía castelá, como dixemos. Non pasa diapositiva. A vos pasamos diapositiva? Agora, desculpade, fallos do directo. Despois da etapa popularizante, chega o galego enxebrista, que ten a súa orixe na xeración de escritores das Irmandades da Fala e do Grupo Nós, e que ten unha vontade moi forte por afastar o máis posible o galego do castelán, para remarcar así a súa identidade propia. Este obxectivo leva-os a incluir cultismos que prestixen ao idioma. Cultismos son as palabras máis antigas, menos modificadas dunha lingua. Utilizaban hipergaleguismos, arcaísmos, lusismos, palabras excesivamente dadas de volta para que se semellasen o menos posible á lingua castelá. Intentaba eliminar os dialectismos, fixen aí unha introducción dunha sílaba extra,
Isto é dicir, as variedades dialectais de cada un dos territorios, non se fala aquí o mesmo gallego, diríamos aquí, que en Ourense, por exemplo, e intentaban avanzar cada unha unificación lingüística co apoio dun intento de estandarización mediante a proposta, fundamentalmente, das normas para a unificación do idioma galego, que foi escrita no ano 1933, creo, polo Seminario de Estudos Galego. O código, nesta etapa, non só evolucionaba cara a unha normativización determinada, marcada por un xiro radical respecto da etapa do galego popularizante, senón que, ademais, estaba marcada por un movemento, un forte movemento identitario e incluso ideolóxico ou político. Despois da Guerra Civil e antes de chegar por última vez a unha etapa de maior estabilidade en canto á consecución dunha norma, o idioma galego tería tornado unha vez máis ata a época da transición nunha etapa que se coñece como o galego protoestándar. Sobre esta base, construída na preguerra, a vez que se intenta buscar unha maior simplicidade ortográfica e gramatical, búscase desactivar os erros máis diferencialistas, estes hipergaleguismos dos que falábamos antes, esas palabras un pouco extremadamente modificadas á forza para cumplir cuns obxectivos que eu hoxe dataría de case políticos, dando así pois un corpo máis natural ao idioma galego. Chegamos así, como xa vimos, na etapa da transición, ao galego estándar. Esperade que acepte aquí. Vale. Se vichedes que tardei en aceptarvos é porque estaba un pouco na miña onda. A etapa do galego estándar comeza nos anos 70, coa publicación da RAC de normas ortográficas da Real Academia Galega e, ademais, coa creación do Instituto da Lingua Galega. Estas normas foron recoñecidas oficiais no ano 82 pola Xunta de Galicia, despois da aprobación do Estatuto de Autonomía Galego, que ponía nunha postura de cooficialidade ao idioma galego. No seo da elaboración das normas xurdiron diferentes veas de como afrontar os seguintes pasos ou retos que a normativa e o idioma galego deberían dar nun futuro. Por unha parte, existe unha vea rexeneracionista que defende a inclusión dos galegos falantes na lusofonía, debido a que, bueno, o galego e o portugués foran xa anteriormente unha mesma lingua e buscábase, pois, fortalecer esos lazos e semellanzas. Por tanto, o reintegracionismo defende isto, buscar unificar, como xa antano sucedera, o galego co portugués. Por outra banda, había unha vea máis rexeneracionista ou oficialista, que buscaba non semellarse tanto nin ao galego nin ao castelán, buscando darlle nin ao portugués nin ao castelán. Se me trabuco, corrixídeme sempre, vale, por favor. Buscaba non parecerse nin ao portugués nin ao castelán, dándolle ao galego unha identidade propia. Por último, creouse tamén un terceiro camiño, que era un camiño un pouco tamén no medio destes dous, que é unha regra de mínimos reintegracionistas, que lonxe de plantexar asemellarse ao portugués en canto á ortografía, busca un achegamento en canto ao léxico e a gramática, eidos nos que
sí que é certo que o galego destas últimas décadas e o portugués comparten bastante. O camiño elixido, finalmente, foi unha mestura dos tres supostos anteriores, pois as normas xerais que foron establecidas e revisadas durante o ano 95 e 2003 foron as de achegarse á lingua falada pola comunidade, eliminar o radicalismo diferencialista e procurar sempre unha variedade supradialectal, unha variedade que recollese matices dos diferentes galegos que se estaban a falar naquele entón para implantar unha norma máis única, máis propia e xeral para todo o territorio. Agora. Sen embargo, ademais da normativa estándar, existen isoglosas, que son como liñas imaginarias, que se moven durante os anos moi levemente, que determinan, en canto á lingua oral, as variacións do galego que podemos atopar segundo a nosa ubicación xeográfica. Afecta, como xa digo, fundamentalmente na oralidade. Isto quere dicir que todas as persoas que falen galego dentro dun mesmo concello van falar o mesmo galego? Non. Afortunadamente, non. O galego que fala cada persoa é prácticamente único e si é certo que se pode parecer máis a un bloque ou a outro, pero realmente todos os galegos que falamos, cada unha das 3 millóns de persoas, é diferente. Estas isoglosas demarcan diferentes e moi numerosas variacións e cada unha pois está delimitada en diferentes territorios, pero xa decimos que isto é totalmente casi imaginario, e sí que hai unha certa concentración dependendo do territorio, pero o galego fluctúa e é moi diferente dependendo do lugar onde se fale. E pode ser diferente incluso entre dúas persoas do mesmo lugar. A pesar disto, en pinceladas xerais, podemos subdividir o territorio galego falante en 3 bloques: o occidental, o central e o oriental. En canto ao bloque occidental, cabe dicir que é o léxico como a gramática empregada neste territorio que abarca as zonas máis próximas ao Atlántico, é o bloque que máis se semella ao galego estándar que acabamos de ver, con pequenas excepcións como o uso único do morfema derivativo de xénero masculino, sobre todo nas palabras de parentesco. Isto é, que eu a miña irmá, por exemplo, dígolle irmán, a miña prima dígolle curmán. Utilizamos solamente o morfema derivativo de xénero masculino. Non utilizamos nin irmá, nin curmá, por exemplo. É unha das diferenzas máis salientables. Sen embargo, sí que hai, en canto á fonoloxía, diferenzas moi radicais, por exemplo, utilizamos o seseo tanto ao comezo das sílabas como ao final das mesmas. Dicimos, por exemplo, sen ou des. Isto todo, por suposto, como norma máis ou menos xeral. Non é unha regra absoluta que se cumpra en todo o territorio nin por todas as persoas. E ademais do seseo, utilizamos tamén a geada, que isto, bueno, pois xa sabedes, en vez de GU, en vez de pronunciar G, pronunciamos G, jato, xilgueiro, etc. Esta é a variedade que máis se emprega en todo o territorio galego debido á densidade de poboación que é moito maior canto máis nos aproximemos ao mar. Respecto ao bloque central, e dos dous restantes, o que máis se asemella ao occidental e tamén ao estándar. Probablemente, polo que explicamos antes, a interacción entre os diferentes bloques e outros factores como as migracións interiores.
Este bloque abarca zonas máis interiores das provincias de Pontevedra e A Coruña e tamén as zonas máis occidentais das provincias de Lugo e Ourense. É un bloque bastante heteroxéneo, en tanto e canto ten moitas subzonas e moi diferentes entre elas, conta con varias particularidades parciais dentro del que discernen da norma oficial, como por exemplo o uso da geada na zona máis que está máis preto ao mar, o uso da sílaba qua en palabras que comezan por K, por exemplo, decir 4, ou o uso de gua en vez de ga, decir guardar en vez de gardar. Bueno, tamén se utiliza nalgúns lugares o tú en vez de o ti. Ten bastantes diferenzas en canto ao galego estándar. Ademais, por se fose pouco, antes decíamos que aquí no occidental dicíamos para todo curmán ou irmán, ali é verdade que utilizan o morfema derivativo de xénero feminino, pero o masculino, en vez de chamarlle curmán, dinlle curmao, que é unha fórmula que se parece moito á do portugués, pero bueno, que en canto á fonoloxía sí que discerne un pouco en tanto e canto o ao é moito máis aberto que no portugués. Por último, temos o bloque oriental, que é o que máis se parece ao castelán, non é casualidade, debido a que impera nos territorios que son máis próximos á meseta. Ten importantes variacións, como o ditongo oi, que muda en ui, u, ou que di solo u e o i o despraza a sílaba seguinte, é bastante confuso e macabro, pero ven a ser que, máis ou menos, podes atopar con alguén en Chantada, por exemplo, que diga, en vez de loita, que diga luita, luta ou lutia, por exemplo. Tamén di 4 e guardar, e utiliza o tú como pronome tónico da segunda persona en vez do singular en vez de ti, e transforma tamén as palabras estas de irmán, irmão, parecese máis ao castelán. Vale, agora imos falar xa do bloque, que penso que igual pola vosa participación o que máis estabades esperando, que é o que máis afecta á práctica e o relacionado pois cos erros frecuentes no uso da lingua galega, tanto oral como escrita, así como factores de risco a ter en conta para falar bueno, con maior arreglo á normativa e o galego estándar. Xa digo que Borja, podo facer unha pregunta antes? Está falando alguén aí? Sí, son Óscar. Hola, hola. Como estás? Mira unha cousiña, quería preguntarche, na parte na que falaches sobre a historia, sobre a literatura medieval e demais, cantigas de escarnio, de amigo, de maldicer, eu lembro da época na que eu estudiaba, ter estudiado estas cantigas, sobre todo as de amigo, eran mulleres que esperaban polo retorno da persona amada. Pero agora xurdiume a dúda, mentras falabas, coñeces e sabes se coñece se hai literatura desa época escrita na que fora un home o que esperaba pola muller amada? As cantigas de amor. As cantigas De de amor amor, tiñan ese formato. a voz é As de amigo masculina. eran mulleres e as de amor eran homes. Sí, e tamén hai a diferenza en que as cantigas de amor, por exemplo, tiñan a voz masculina en lugar da feminina, que era o que sucedía cos de amigo, e cantábanlle a unha señor. Ben da canso provenzal, e a señor ven ser unha nobre que é muller, basicamente. Vale, pois En perfecto. canto ás cantigas de amigo, pódeselle estar idealizando a un mariñeiro, a un campesiño, a calquera persoa masculina. Entendo. Moi ben, pois graciñas. Nada. As de amor serían cortesás, non? Son máis ben, Sí, algo así. amor cortesá, provenzal, ben máis chuminadas, por decir así, máis formalito todo. Bueno, iso, os factores de risco. En primeiro lugar, imos falar
do factor de risco e o erro máis sangrante e que máis nos reventa as persoas galegofalantes cando prendemos a televisión, poñemos a TVG e escoitamos a Feijóo ou a un dos seus conselleiros falar. Basicamente, é o uso e a colocación dos pronomes átonos. Isto ven a ser o me, o te, o che, o lle, o nos, o vos e os yes. Os pronomes así, creo que non me deixei ningún, átonos que designan tamén un pouco a que persoa se lle está, sobre que persoa recae a acción, etc. E xa digo que, bueno, polo xeral, bastante mal utilizado está. Sí que é un erro moi notorio, en tanto que se nota quen controla o idioma e quen non. Polo xeral, estos pronomes van sempre despois do verbo, vale? Van sempre despois. Polo xeral. Non quero escoitarvos máis decir me fun á praia. Non, funme á praia ou fun á praia, vale? Pero, bueno, sen embargo, hai pequenas excepcións. En primeiro lugar, por exemplo, as oracións interrogativas. Estas son as que utilizamos para facer preguntas. Poden ser preguntas directas, como cantos anos metés, ou preguntas indirectas, que son as que utilizamos sen facer unha interrogación, máis imperativas. Dime canto che me custou isto, si está correctamente dito. Polo tanto, cando facemos unha pregunta, tanto directa como indirecta, ese pronome arrástrase para adiante do verbo, vale? Sucede o mesmo coas oracións negativas, eses non, xamais, nunca, tamén arrastran o pronome cara adiante do verbo, e pasa tamén coas oracións desiderativas, que poden expresar desexo, probabilidade, etc. Eses o gallás, eses é probable que me coma un bocadillo, pois ese me arrástrase tamén para antes do coma, debido a eses adverbios de modo, probabilidade, negación, etc. Tamén sucede coas oracións subordinadas. Estas oracións subordinadas son as oracións que teñen máis de dúas accións na mesma oración e que unha acción engloba, se come a outra, por dicir así un pouco, falando en plata e para que nos entendamos todas. Poñovos un exemplo, por exemplo. Dille que me veña ver ás 8. Para que me veña ver ás 8, ti primeiro tes que decirlle que isto. Entón, ese me, ao ser unha oración subordinada, vai para antes do veña. Non dicimos dille que veñame ver mañá ás 8, sino que dicimos dille que me veña ver mañá ás 8. Insisto, se tedes algunha dúbida, falade. Eu, por favor. Sí. Volveme a explicar as interrogativas, porque non o entendí. As interrogativas, as que utilizamos para facer preguntas, que tamén son as negativas e as que usamos para expresar desexo ou probabilidade, vale? Vale. Eu, por exemplo, podo dicirche gustaríache que nos vexamos pasado mañá? O me ten que ir sempre diante. Esa é subordinada. Porque eu pregunto sempre en galego cantos anos tes, eu non utilizo o me. Non digo cantos anos me tes ou cantos me tes anos. Non é necesario utilizar os pronomes átonos. Aquí estamos falando do uso de pronomes átonos. Se non os utilizamos, xa non os colocamos mal, pero eu refírome cando se utiliza, sobre todo, na oralidade. É algo que na escrita non pasa sempre, pero na realidade adoita pasar, que é que se colocan erróneamente estes pronomes. Non sei... Perdón? Manolo? Non se escoita. Bueno, se Manolo está a escoitar isto, que fale polo chat e vamos vendo.
Explica máis interrogativas porque non teño nin idea, entonces. Vale. Vale. A ver, déxame buscarche un exemplo que sirva, porque claro, non pode ser subordinada tampouco. Cago na leche, non se me ocorren agora. Vaya Pois fracaso. deixámoslo para o final. Vale. Despois se me ocorre, Vale. Falamos diso de novo. Vale, Merche? Vale. Vale, moi ben. Bueno, onde estábamos? Co che e cos pronomes átonos. Vale. Con algúns adverbios, como digo, os propios, sobre todo, das preguntas ou das oracións negativas ou... Mira, xa teño un exemplo, Merche. Por exemplo, se eu che digo canto che custou, ese che está antes do custou, verdade? Si, eu pregunto así. Claro, é a norma. É unha oración que é unha pregunta, entón ese che é unha excepción, porque polo xeral, como xa dixen, os pronomes átonos adoitanse colocar despois do verbo. Entón este che, ao ser unha pregunta, é unha excepción. É bastante confuso. Sí. Pero... Sí, porque eu sempre os utilizo antes, nunca os poño despois. Sí, por eso é confuso, sobre todo cando tendemos a utilizalos sempre antes, é confuso, pero bueno, vou vos dar un truco dentro dun pouco para que os utilicedes sempre despois e non vos preocupedes nunca por cando van antes. Vale. Veña, pois como decía, con algúns adverbios, sobre todo os propios das interrogativas, das negativas, o gallás, axiñas, sempre, nunca... pero bueno, como vedes é un pouco confuso. Juan, estás falando connosco? Sí, no, perdona a interrupción, é que estabas dicindo que había casos onde había unha interrogación que era unha excepción. Eu poñoche unha frase ahora e ti me dirás se está bendito ou maldito. De entrada che digo que eu son de Ferrol, onde en Ferrol non se fala nada de galego por culpa da Stano, Bazán e a Mariña. Ti faces unha pregunta antes e decías que o che iba antes. E se digo eu, por exemplo, costouche moito facer eso? Está maldito ou hai que dicirche costou moito facer eso? Moitas grazas, Juan, porque se me olvidaba. A pesar das excepcións, vale? Unha oración nunca pode comezar cun pronome átono. Entón, aí sí que decimos custouche. Nunca decimos che custou. Ao igual que nunca decimos, como dixen antes, me fun á praia. Vale? Sempre poñemos antes o verbo se é para comezar co verbo. Se elidimos o suxeito e comezamos co verbo, o pronome vai sempre ao final. Sexa unha pregunta, sexa o que sexa. Vale? Moi ben. Por onde íamos? Vale, o truco que vos iba a dar. En caso de non saber se o pronome ten que ir antes ou despois, non utilizamos o pronome átono, vale? Desta forma, co pronome co exemplo que lle dicía antes a Merche, non recordo como era, canto che custou iso, se non sabemos se ese che vai antes ou despois, canto custou? Canto custou iso? Está bendito, perdemos igual un pouco de riqueza gramatical, pero non metemos a zoca, que é o importante. Vale? Quedou vos claro esta parte, porque é igual un pouco a máis confusa. Vexo caras raras. Bueno, despois, se segue habendo algunha dúbida, miramos. Vale. Entre tantos pronomes átonos,
estes dous, o te e o che, son aínda máis raros, vale? Polo xeral, son prácticamente idénticos en canto a identificación polo oído. E adoitanse a veces incluso confundir a forma de falar, porque os designamos os dous para a segunda persoa do plural, perdón, do singular, que diga. A discriminación que existe entre estes dous pronomes depende da labor que estean a cubrir, vale? Acordadevos de cando facíades un pouco os análisis sintácticos e todo isto na ESO, pois sí, é unha pesadilla, eu tamén o sei. Pois isto é máis que suficiente para que nos tiremos dos pelos, fundamentalmente. Pero bueno, a diferenza fundamental que existe é que o te, vale, utilízase cando queremos que ocupe a función do complemento directo. Vayan falando polo chat. Eso, SB. Eu son xa... É verdad, era GB. Son xa despois de Felipe González. Bueno, pois iso, o te utilizámolo fundamentalmente para o complemento directo. E o che empregámolo para o complemento indirecto, vale? Non ten maior importancia, xa que é moi difícil incluso de discriminar para quen o oe. O sea, é irrelevante, pero expresa unha diferenciación incluso de ser máis complicado que o anterior que vimos. O sea, estes buscaronlle con gusto que fosen difíciles. A ver, non pasa. Agora, os tempos compostos. En galego non empregamos os tempos compostos co verbo auxiliar haber, nunca, vale? Sen embargo, o que sí podemos facer é o uso do verbo ter como auxiliar, para expresar os mesmos supostos se non queremos expresar únicamente a forma verbal simple do verbo que ten o peso do significado. Isto é o participio, por así decirlo, vale? Entón, en lugar de decir he ido a la playa, ou, bueno, Fun a playa. había ido a la playa, por ejemplo, en vez de había ido a la playa, en galego podemos decir tivera ido á praia, por exemplo, ou tiña ido á praia. Depende un pouco tamén do verbo que queramos empregar. Sabedes que en galego hai outro factor de risco, que é que non diferenciamos moi ben o que ven ser o antepretérito do pretérito de subxuntivo. Para máis complicación, claro, estamos falando entre persoas que adquirimos o castelán como lingua nai, fundamentalmente, penso que somos todas, que no colexio adquirimos primeiro a normativa do castelán. Entón, é máis complicado. Pero, bueno, desta forma, en castelán ven sendo o que decimos el pretérito perfecto de subjuntivo, que tiene dos formas, pretérito imperfecto de subjuntivo, perdón, hubiese ou hubiera, comiese ou comiera. En galego, o antepretérito é comera e o pretérito subxuntivo é comese. Son cousas bastante técnicas que insisto, non teñen maior importancia, porque aínda que sí que nos podemos distinguiros en galego, ao ser tamén persoas que, na súa maioría, todas as persoas que habitamos no territorio, adquirimos formalmente primeiro a lingua castelá, non sabemos demasiado tampouco identificalo, e para o INTE tampouco causa maior rebumbio. Explica outra vez o do verbo ter. Vale. Eu se traduzco unha frase de castellano a gallego que leva o verbo ter, onde o teño que poñer? O verbo haber, por exemplo. Verbo haber. Sí. Un tempo composto. Por exemplo,
Yo... Tenía un gato. No, co verbo haber, co verbo haber. Ah, co verbo haber. He tenido un gato. Sí. Co presente, que o ese é o tempo presente en castelán, non adoitamos utilizar o verbo ter, porque utilizamos simplemente o tiven, por exemplo. Vale. Pero con tempos pasados, fundamentalmente, ou con futuros, ou sobre todo con condicionais, é certo, sí que utilizamos o auxiliar ter, ou podemos utilizar o auxiliar ter, non é de obrigado cumprimento en ningún caso. Pero, por exemplo, habría ido a la playa si tú no vinieses a mi casa. En galego, tería ido á praia se ti non viñeras á miña casa. E se digo, viñeses á miña casa tamén vale. Sí, porque realmente non o distinguimos. Vale. En castelán, como xa digo, expresan ao mesmo tempo. É o pretérito imperfecto de subjuntivo. Como nós adquirimos primeiro o castelán, tamén nos custa, a pesar de ser algo galego falantes, tamén nos custa esa diferenciación e, por tanto, é totalmente correcta, poderíamos decir, porque non supón ningunha alteración do significado. Vale, porque eu, por exemplo, utilizo o truco de cando non sei poñerlle a tilde a e para expresar algo, traduzco ao castellano para saber si é es, sei que lle teño que poñer a tilde. Por eso decía se hai algún truco con esas frases, non? Traducidas de tiven un gato ou tuven un gato. Eu digo tuven un gato. Que ha pasado? Está ben dito ou teño que poñer ou teño que decir outra cousa? He tenido un gato en castellano. Por Sí, eso pregunto. Un gato, tiven un gato, está ben. Vale. O sea, non é, como digo, non é de obrigado cumprimento, senón que son fórmulas diferentes de dicir o mismo, ou de... Vale. Realmente, a alteración do significado é irrecoñecible ou non é notable, realmente, no idioma cotián. E, bueno, estes tempos compostos do verbo auxiliar ter é o principal que utilizamos en galego, pero tamén utilizamos outros como o deber, debeu ir polo peixe, son as perífrasis verbais que en castelán tamén existen, pero que en galego teñen máis auxiliares e moitas máis variedades. Hai as aspectuais terminativas, hai a leche. Podemos perder aí unha tarde vendoas todas, pero bueno, No. o máis importante é o ter e os restos saen bastante naturais, porque o ter fundamentalmente utilízase para non empregar as fórmulas compostas do castelán. Vale. Quedou isto tamén visto para sentencia? Sí? Vale. Sí, quedou. Vale. Vamos co tilde acrítico, que bueno, se o te, o che e os pronomes átonos vos supuxeron un crevacabezas, isto xa é o mátame camión, casi. Este tilde acrítico pode parecer característico da escrita, o uso correcto do tilde acrítico, me refiro. Refírome. Porque é nela, é na escrita onde se manifesta, mais emprégase na escrita porque se identifica na oralidade. O sea, poñemos o til nunha palabra ou noutra dependendo de como o digamos de como o digamos realmente, de como o digamos. Utilízase o tilde acrítico, que é un acento gráfico normal, cando temos dúas palabras que se escriben iguais, que son homógrafas, que se coñece, pero non son homófonas, non se din igual. Por exemplo, o caso que poñías antes, Merche, do é. É de i ou é de es. Claro. Ese é de es é máis aberto. É un é máis aberto. Sí. No. Eu digo igual. Claro. É outra... Pero, bueno, claro.
E outra cousa que os galegos e as galegas temos máis puntos a deber, en tanto e canto que no castelán hai como menos sons vocálicos, vale? En galego existen, pero apenas os discriminamos realmente. Sin embargo, quen teña oído moi fino pode ver que o E de ser é un E máis aberto. É un E que se pronuncia pois sí, coa boca máis aberto, que ten un punto de pronunciamento máis alto de articulación. Con isto o E de I é máis pechado, claro. Bueno, son palabras contadas realmente, as que levan tilde acrítico, pero claro, hai nas que memorizar realmente. Poden ser o compre de ser necesario, ou o compre de comprar. Que máis? O dá, de D máis A, ou do verbo dar, ou bueno, si, D máis A, que máis vou dicir. O do, da nota musical, ou de D máis O, por exemplo, o máis, por exemplo, que aquí tamén non é difícil de interpretar, porque hai dous máis, pero que realmente se semellan moito. Por exemplo, temos o máis adverbio de cantidade, que é o que leva acento gráfico, que o, por exemplo, queres máis café, por exemplo, e temos o máis, que é pero, e tamén é como de compañía. Borja máis eu fomos a un meeting. Ese máis non leva acento gráfico. E o máis de pero tampouco. Tendrían incluso que inventar un terceiro acento gráfico para distinguir esas dúas. Mellor que non. Non vamos a dar ideas tampouco. Temos o nós tamén, que o pronome de nós fomos ver o partido, ou o nós de pronome átono, que é o que dixemos antes que era de complicada colocación, non? Bueno, máis palabras así que son contadas, pero hai as que memorizar, basicamente. Non hai unha norma aí que che diga, sobre todo, hai unha norma, pero non a distinguimos. É o que che dicía antes, Merche a ti, de a máis aberta. A que son a máis aberta é a que se lle pon... Eu eso utilizo, o que eu fago para distinguilas é leválas ao castellano. Por exemplo, a contracción de a máis al leva tilde, a outra non. E o con tilde tamén igual. A contracción leva tilde, a outra non. Eu é o truco que uso, senón tamén me perdo en cales levan tilde, non? E ademais o mismo. Mais só lle poño tilde cando é adverbio de cantidad. O resto non leva tilde. Pero o do do non o sabía. É realmente unha boa fórmula para as que somos, para as que adquirimos primeiro o castelán. Claro. Traducilo e así tamén memorizamos, porque realmente o que estamos memorizando, pero en castelán. Estamos facendo ese paso e memorizando. Sí, é unha moi boa fórmula. Pero o do do non o sei, como é o do do? É unha contracción tamén de D máis O. D máis O, ese leva tilde. Eso non o sabía, eso non o poñía nunca. O que leva tilde é a nota musical. O que leva tilde é a nota musical? Sí. O outro non, xa me mareastes. Merce, porque teño outro problema. É o que hai. Claro, pero me marea. Bueno, despois engadimos os castelanismos e os lusismos, porque basicamente eu as que fun poñendo hoxe son os rexistros que ia captando polo meu arredor durante as últimas semanas, desde que empecé a recolleros, e son os máis tamén graves. Eu que me podo considerar galegofalante de toda a vida, e xa desde que teño 16, 17 anos, que son emprego galego en todos os eidos da miña vida, poucos máis puiden ter
identificado realmente. Ocórreseme, por exemplo, a formación dos plurais, pero tamén é moi difícil de identificar e depende moito da zona na que unha poida residir. Ou depende das persoas con quen se xunten. Sobre todo, se nos xuntamos con moitos castelánfalantes, cando escoitemos o galego vai nos parecer que está todo correcto, realmente. Bueno, vamos cos castelanismos. Os castelanismos realmente só son nocivos na escrita, porque todas e todos empregamos os castelanismos a cotío cando falamos galego. É un erro, porque é un erro realmente, pero só nos fai dano cando empregamos na escrita polo feito de que e cando queda registrado, fundamentalmente. Na fala é algo que temos que ir traballando todas e todos a través da autoconciencia, de ser conscientes de que estamos utilizando un castelanismo, de facer un traballo, unha práctica previa, de buscar palabras que se asemellen co significado que queremos expresar, non? En galego. Por xeral, todos os castelanismos que empregamos son palabras que en galego teñen o seu rexistro propio, pero simplemente non o coñecemos. Entón, a base de ler, a base de buscar no dicionario, pois é moi probable que acabemos dando coa palabra que realmente queremos dicir. Exixe, pois iso, un traballo continuo casi de construcción lingüística, poderíamos decir, para a adquisición dunha maior riqueza léxica. E o mesmo pasa cos lusismos, só que isto pasa sobre todo nas zonas de Baixo Miño, en zonas que son máis fronteiras ao país portugués, polo feito de que en Ferrol, por exemplo, non van utilizar moito lusismo, porque non están en contacto con el. Pasamos diapositiva. E agora empezo co de neofalantes. Non sei se hai algunha persoa neofalante aquí, o sea, que fale castelán, que fale pouquiño galego, non sei. E yo Pero hablo castelán e gallego, sí. Sí? Sí. Bueno, pois isto Yo hablo gallego cuando, por ejemplo, tú estás hablando en gallego, pues yo te respondo en gallego también. Si no, sí que es verdad que hablo en castellano, porque en Ferrol, que es lo que decía el otro señor, que se habla en castellano. Sí. Que apenas sabe el gallego, pero sí sé hablarlo. Está ben. Pero ¿cómo no se usa? Aquí no se usa mucho, la verdad. É a práctica, fundamentalmente, pero bueno, é tamén unha cuestión de vontade e de lanzarse a facelo. Como podemos ver, os erros que acabo de expoñer, que son os que máis se cometen no galego e que realmente poden rechinar un pouquiño ou moito no caso da colocación dos pronomes. Se ben é certo que podemos ter deixado algún, como xa dixen, a formación dos plurais, que non é realmente tampouco importante, é bastante anecdótico o dano que nos poden facer ao oído. Son erros que adoitan aparecer pola interferencia e a interacción entre as linguaxes, non? Polo intento case automático do noso cerebro de simplificar e de buscar que todo se asemelle un pouco máis para poder falar de forma máis sinxela. Pero realmente é diferente o galego do castelán? Ou do portugués? Eu penso que non, que as linguas realmente son moi semellantes. Mais aínda se comparten superestratos, como é o caso das linguas romance, máis concretamente do galego e portugués, que teñen case unha totalidade de semellanzas na súa historia en canto ás influencias culturais que recibiron de outros lugares, non? A isto, fundamentalmente, se refire este modelo do iceberg das profesoras Merrill Swain e Jim Cummins, que traballan moito o tema do bilingüismo, dos contextos multilingües, que nos intenta explicar como a parte visible das linguas, isto que vemos por riba da raya, aparecen separadas, son diferentes. Teñen a mesma forma, pero realmente aparecen diferentes, non?
Aparecen unha nun lugar e outra no outro e teñen moi pouco en común, senón nada. Sen embargo, o que se defende é que unha parte moi ampla dos expertos, que non son estas dúas persoas, senón que estas só diseñaron que tamén son expertas, pero é avalado por máis profesionales, é que as linguas se semellan moito máis nos aspectos non visibles. No que está por debaixo desta liña, por exemplo, hai coincidencias. Coincidencias ven de léxico, de formación de estruturas, coincidencias á hora de articular as vogais, etc., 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 que se poden solapar incluso. Desta forma, o que se defende é que a adquisición dunha primeira lingua é moi importante de adquirir en idades temperás. A psicoloxía do desenvolvemento máis ou menos data nos 8 anos, 6 anos, máis ou menos, a adquisición básica dunha primeira lingua. Pero unha vez adquirida esa primeira lingua, é moito máis fácil ir adquirindo outras linguas novas, vale? É moito máis sinxelo. Por isto que acabamos de ver, hai coincidencias entre todas as linguas. Sexan visibles ou non visibles, hai coincidencias en todas as linguas, e esas coincidencias que temos da nosa primeira lingua xa son aplicables a outra segunda. É un pouco difícil de explicar, pero parecense, o sea, realmente o que quere vir a dicir é que as linguas teñen cousas en común e que son máis fáciles de aprender unha vez se adquiren novas linguas. Cada vez que vayamos avanzando no camiño do coñecemento de máis linguas, as seguintes van ser máis sinxelas. É por isto que vos acabo de explicar, que isto é ciencia, quero dicir, non me inventei eu onte ás 4 da tarde, que non está demostrado realmente tampouco iso que adoitamos dicir, eu xa son vello ou vella para aprender unha nova lingua. Realmente iso non é así. De feito, como acabo de dicir, cantas máis linguas coñezamos, máis sinxelo é coñecer novas linguas, e non hai ningún estudo que contradiga isto. De feito, vaise máis ben no lado contrario, non? No diametralmente oposto. Eu comecei a relacionarme fora da miña familia en galego con 16 anos. E isto un pouco para as neofalantes, o meu caso persoal, non? E xurdiron, pois, bueno, os estigmas sociopolíticos imaginables, de se me fixen independentista, de se me mirin no bloque, o que podemos imaginar todas e todos. Sí. Sen embargo, esta estigmatización só dura a novidade, acabase normalizando que realmente unha persoa máis utiliza o galego, contribuindo así tamén á rexeneración da lingua en canto aos usuarios, en canto ao número de usuarios, e a evitar que se convirta nunha lingua morta. Quería tamén facer unha reclamación, podríamos decir incluso, ás persoas que estades aquí, que pode ser mamás de nenos ou mesmo avoas incluso. Isto que expuxen agora é tamén unha oportunidade para vós, e case un deber moral e de identidade. O ensino do galego nas casas é fundamental. Eu estaba enterrado en prexuizos porque me foron transmitidos por parte da miña familia, e no colexio non se lle daba apenas importancia á cuestión da identidade ou do uso do galego. Non serve decir que iso de que yo ensinen os mestres, que para iso están. Eu son mestre, cuidado, pero non sirve dicir iso, que yo ensinen os mestres. Un galego que só se aprende nas escolas ou en determinados lugares é como o latín, que só se utilizaba nas misas. É unha lingua morta coa cal non se está a contribuir a que se perpetúe. E coa morte do galego morre tamén a súa cultura, e morren, por exemplo, 100 palabras diferentes para decir que chove. Son cousas importantes e verdadeiramente identitarias que marcan tamén un pouco o sentir das súas habitantes, non? E, bueno, aquí máis ou menos acaba a charla. Preparemos un debate, non sei se vos vedes con ganas, se vos vedes frescas.
Bueno, Ainda estamos en hora punta, non sei se queredes ir tomar un refrigerio, non sei. Prepareivos isto por si queredes preguntar tamén, non sei. A ver, eu teño nenos e falolle galego, Ujú. pero eu non utilizo a palabra bolboreta, por exemplo. Utilizo mariposa. Claro, Non lles digo cosiña, dígolles cociña, e eles falan así, non falan nin caseada nin cajeada, pero hai moitas palabras que eu sei que utilizo en castelán e non están correctas. E sí que digo, eso que yo enseño o profesor, porque o do me, te, o che e todo isto, a min pilloume tarde, sabes? Eu non claro, claro. estudei tanto no cole, eso. É o que vos dicía antes de que o galego estándar é verdadeiramente artificial. Non imos atopar das 3 millóns de persoas que están en Galicia, xúrovolo, que non imos atopar unha persoa na rúa que fale o galego estándar. É absolutamente improbable, porque é unha norma moi específica. Ao final, da mesma forma que non imos atopar unha persoa que fale o castelán estándar. Pero é necesario que escoiten galego, que se relacionen en galego, que non sintan que o galego é algo illado á escola. É necesario que o difundan e que o transmitan e que se relacionen e o anclen tamén ás súas emocións, que coñezan palabras, non é necesario que coñezan bolborete especificamente, pero sí que lean en galego. É moi importante ler en galego para adquirir unha base de léxico, o dos pronomes, por exemplo, apréndese lendo en galego, non é necesario ensinalo de forma explícita mediante a oralidade. Non sei, é importante promocionar a cultura tamén dentro da familia entre as amistades, digo vos o mesmo, faremos galego. vale. Sí, de feito, eu teño un traballo de cara ao público e no meu traballo a maioría da xente ven e me fala en castellano. Eu jamás lle contesto en castellano. Ves, jamás, xamais. Pero está ben, é unha interferencia co castelán, iso está ben. Procuro non, a non ser que non me entenda, sempre utilizo o galego. Pero dentro de todo eso que ti me contastes, a mí sígueme o das interrogantes. Eso tasmo que explicar porque eu nin papa. Mira que vou meter a pata, pero bien, ademais. Porque non entendín nada. Vale. Unha pregunta, unha interrogativa e unha pregunta, vale? Sí. Pode ser directa ou indirecta. As indirectas son aquelas que utilizamos case para dando unha orden que nos respondan unha pregunta. Dime cando ordenache a habitación. Estamos facendo unha pregunta, buscando unha resposta, pero estamos dando unha orde tamén. Dime isto. Respóndeme cando te vas de viaxe. Pero, claro, pero así é como digo, eu respóndeme, non digo me responde cando vai de viaxe, eso non se di, non? Claro. Aí sucede... Porque vai o verbo ao principio. Claro, por eso decía que se non vou meter a patas todo a fondo, si teño que estar a pensar donde, sabes, porque eu non suelo, non sei como decirche, eu non suelo poñer o verbo despois. Sempre empezo con verbo, as frases, as preguntas e todo eso. Cando, por qué, donde, que, todo eso sempre se empeza. Son adverbios, son adverbios, sí, pero non temos que utilizar nunca os pronomes átonos, os mes, os ches, os tes, esa longa lista que dixen antes, non os temos que utilizar nunca ao comezo da palabra. Ao comezo da oración. Da pregunta, sí. Nin da pregunta nin de ningunha outra, vale? Nunca abren unha oración. Me gusta o fútbol. No. Gústame. Gústame. Vale? Nunca un pronome átono nunca comeza unha oración. Vale, pois así xa está. Nin oración, nin interrogación, nin nada. Sempre poño despois. Pois xa está, e así xa me queda claro. Gracias. Grazas. Algúnha pregunta máis? Creo que Vera pediu. Sí, eu pedín. Do que comentabas antes, a ver, eu creo que a normativa é importante, sobre todo cando estamos falando de linguas que foron minorizadas, silenciadas, e ao final creceron ao carón do fogar e do cotiá, pero no do institucional, e aparte a orografía galega tamén unha orografía complexa no sentido de que
de que fai que haya bastantes variantes, porque hai zonas que estaban tradicionalmente moi illadas respecto a outras, e por eso xurdiron as variedades dialectais, pero tamén penso eso, bueno, como se di, non digo cheu o programa, ou como O era? de Estevez, sí, Sí, o peor galego é que non fala, non? efectivamente. Entón, creo que tamén existe o risco de que esos dialectos que son unha riqueza do propio galego e que foron crecendo en distintas zonas segundo se foron desenvolvendo esas zonas, Sí. que como ahora existe o galego o recibimos non a primeira vez, non a través dos nosos fogares, sino a través das nosas da escola, que acaben desaparecendo as variantes dialectais. Porque claro, ahora de cando estabas falando do seseo, eu escoitaba meus avós falar seseo, ou con seseo, pero agora non escoito a ninguén da miña xeración que fale galego falar na costa e falar con seseo. Por eso digo que, o sea, está moi ben a normativa, porque creo que é necesaria, porque se non a lengua corre o risco de desaparecer, non? Si realmente non hai unha estandarización que sexa o nexo común para as demais variantes, pero claro, o problema é cando a lingua deixa de ser unha lingua viva porque non se fala, solo é unha lingua académica, que existe ese risco, porque, bueno, é verdade bueno, que aquí que unha persoa fale galego se identifica políticamente, que fale castelán non, sabes? Entón, claro, certos presuicios que fan que a xente se corte, bueno, aparte de eso, bueno, como dis, que as nosas linguas nai acaba sendo castelán, porque o que nos falan nas nosas casas, aquí en un sitio como Vila García, sabes, que che vou decir eu, non? Aparte eu que son do 76, pero claro, o galego que recibín é un galego que recibín a través da escola. Entón, eso fai que esa limitación de que ao final esas variantes dialectais podan acabar desaparecendo. Entón, o que planteses aquí que sería interesante que esas variantes dialectais foran recollidas e transmitidas tamén a través dos medios de comunicación ou das institucións, non? É interesante tamén ese punto do debate. E claro, creo que o galego é unha lingua riquísima en canto a vocabulario, que hai 70 palabras para dicir chuvia, sabes? É unha pasada, non? Porque aparte, unha das riquezas máis grandes que patrimonialmente temos, por exemplo, son todos os topónimos, non? Que hai en Galicia, que creo que en Galicia hai creo que tanta cantidade de topónimos como no resto do Estado. E incluso moitos dos topónimos que hai no Estado son de procedencia galega, non? Entón, bueno, que creo que é verdade que temos que ter unha base, sobre todo por nós, por exemplo, como persoas que participamos en Podemos, creo que debemos políticamente concienciarnos de que si queremos nun Estado plurinacional e multicultural, temos que intentar protexer as linguas minorizadas, no noso caso o galego, que é a nosa lingua, que é un dos grandes patrimonios de Galicia, pero aparte que creo que unha cousa é como utilicemos o galego nas redes sociais, porque creo que aí sí que temos que, ou nos escritos, sí que temos que ser máis cuidadosos e ir á cara normativa, pero despois cando falemos, creo que cada un debe falalo como se sinta, o sea, non digo que tenga que fusilar o galego, pero senón ten que buscar os lugares onde se sinte cómodo, non? Porque claro, un dos problemas que temos ao falar o galego é que nos sentimos incómodos e estamos pensando que estamos facendo o ridículo moitas veces, non? E claro, moitas veces hai xente que di que colocaches mal un pronome ou, sabes? E ese tipo de cosas creo que son negativas a hora de sentirnos cómodas falando galego, porque é importante eso, que finalmente nos sintamos cómodas para poder seguir falando, porque no momento que nos sentimos máis incómodas é cando deixamos de falalo. E creo que é unha cuestión non só bueno, eu como experiencia persoal, que non era galego falante antes de estar en Podemos e empecé a falar galego máis habitualmente estando en Podemos e creo que me sinto moito máis cómoda despois destes 7 anos que levo en Podemos. Entón, bueno, as compañeiras que lles custa máis e que sinten un pouco de vergoña cando se atreven, eu diría que vos atrevades, porque ao final estades gañando vos de maneira individual, pero tamén estamos gañando de maneira colectiva como galegas que somos. E nada, xa me corto. Xa me corto.
Sí, falade sen medo. Hola, son Susana. Podo falar eu ou está alguén pendente? No, de feito, nin me pidades a palabra. Tirade para Vale. Vale, mira, quería facer 4 preguntas de 8 así resumidas para logo non volver a pedir, para non volver a interrumpir, vale? Ok. A ver, por unha banda, bueno, eu que non estou moi posta nalgúnas tecnoloxías, falabades, non? De redes sociais, que é importante tamén pois, ser coidadosos, pero moitas veces é difícil, pois nos móviles, por exemplo, que utilizar ben o galego en algunhas aplicacións e todo iso. Entón, por si tes algo que dicir aí. Por outra banda, con respecto a que decías ti de que o galego, pois non hai un solo galego, non? Sí, Pois realmente sin ser académicos, é moi raro que unha persona que nos atopemos a pé fale o galego estándar, o galego puramente estándar, a normativa propia. É moi extraño, é realmente improbable. vale, pero que novidades así máis actuais hai a ter en conta a nivel de normativa? Digocho porque, bueno, pois eu non estou tanto porque xa hai tempo que estudei galego como, o sea, académicamente. E despois, interésame tamén, o sea, terceira pregunta, interésame tamén, pois, argumentos a favor do galego como importancia socioeconómica, non solo cultural. Un pouco para, o sea, que non, un pouco para, me refiro porque moitas veces dentro do nacionalismo deféndese iso, non? De que o galego é moi importante pois na estrutura do país, non só como cultura, sino tamén socioeconómicamente. Entón, pois, sin ter que ser nacionalista, pois, bueno, non sei se me explico, creo que liéime un pouco, pero creo que, bueno, máis ou menos me expliquei, non? Sí. Vale, Bueno, e a última Vale. E a última pregunta xa é por curiosidade así científica, como dixeches antes, que si sabes a partir dunha lingua xa é moito máis fácil pois as demais. Entón, pregúntoche se crees que pasa o mesmo co inglés e co francés. Bueno, supoño que co francés será máis similar, non? Pero co inglés, por exemplo, pois que opinión tes? Nada máis. Pois moitas grazas. Respecto desta última, empezamos, se che parece xa por esta. Por suposto, co inglés, o francés é unha lingua romance, realmente. Bueno, ten máis francófono, ten máis diferenzas en canto a, por exemplo, o portugués, pero realmente é impresionante as semellanzas que ten co catalán e o catalán co castelán, o castelán co galego, realmente todas teñen moitos puntos en común. O francés respecto do galego, sí, teñen moitas estruturas en común, dende tamén que teñen maior historia común, maior influencia cultural común, histórica, a nivel histórico. Os ingleses tamén aportan moita influencia histórica ao galego, de tipo cultural, e tamén teñen moitas semellanzas co galego. Sen embargo, é máis difuso porque ten superestratos diferentes. Teñen máis palabras máis extrañas, teñen outras regras ortográficas, outras pronunciacións. O inglés semellase menos, pero, sin embargo, sí que ten, por exemplo, a hora de construir as frases, cantas veces nos dirían iso en primaria de sujeto, verbo, complementos, pasa o mesmo en inglés, a nivel de léxico, igual non, porque son moi remotas as posibles semellanzas ou moi anecdóticas, pero a nivel de construcción gramatical, pois sí, seméllase. Eu, por exemplo, se falo catalán, non teño que pensar como se construe unha oración, porque xa o teño tamén asentado e sei que é un punto común entre o galego e o catalán. Perdón, a dificultade co inglés, entón, ademais de que, bueno, de que non vemos películas en versión original,
pois tamén está un pouco niso, na construción e no, o sea, na propia estrutura da lingua. Son puntos bastante semellantes, quitando quizáis condicionais ou estruturas máis complexas, teñen verdadeiras semellanzas case todos os idiomas, che diría. E realmente non che podo dicir que sexa tan fácil aprender inglés como francés ou como catalán, máis fácil que vasco xa che digo que sí, pero iso non che podo dicir, pero che podo dicir que é máis fácil que aprendas inglés despois de ter aprendido o castelán e de ter consciencia de que verdadeiramente hai semellanzas respecto do castelán. Entre o inglés e o vasco non hai algunha semellanza máis? A ver, o vasco partimos de que é unha lingua prerrománica, entón, sí, obviamente, hai semellanzas no sentido de que é creada polo ser humano e o ser humano pois utiliza estruturas lóxicas tamén de pensamento e de articulación das palabras, da expresión de emocións, pero é moito máis difuso no sentido tamén das regras, da pronunciación, dos grupos de letras, é máis diferente, pero seguramente sexa máis fácil aprender vasco unha vez aprendido castelán. Non estudiei tampouco ese caso particular. Respecto da pregunta dos argumentos socioeconómicos, non entendí moi ben, a verdade, se podes volver a intentar expresala. Bueno, recordo escoitar algunha vez algún argumento, bueno, pues dun partido nacionalista que ligaba un pouco a importancia do idioma con a economía do país. Entón, claro, eu, vamos, estou a favor, por suposto, de que ten a súa importancia a lingua, a cultura, pero bueno, non quero dicir que non por iso hai que estar nun partido nacionalista, non? Entón, que argumentos tamén estou liándome eu, pero que de verdade lleves nesa teoría, nesa importancia da lingua no crecemento dun país, no crecemento económico. Joder, pregunta sinxela. Pois, a ver, a priori, que esa economía é parte dunha saída máis identitaria, de que é máis endógama, se queres dicilo, ou máis endóxena incluso, pero non che sei explicar, realmente non son tampouco economista, pero nin idea. A verdade é que me deixaches un pouco roto con esa pregunta, pero... Poderíase unir, por exemplo, o ouro negro, que é o galego, que é o mexilón, por exemplo, a nosa lingua e a nosa cultura, pero teria que ir todo unido. Cultura, economía e lingua, non? Iría por aí? Claro, é que a lingua é unha cuestión tamén de identidade e arrastra a cultura. Eu penso que E a cultura pode arrastrar a economía en ese sentido, pero outro sentido non lle encontro. Claro, eu creo que a mellor ten que ver coa lusofonía, non? O feito de establecer relacións comerciais a través da linguaxe, non? Os países como Portugal ou Brasil, ao mellor iban nese sentido, non? De que esa lingua en común fai que, ao final, a lingua non deixa de ter que ver con... é unha expresión da cultura, dunha cultura común que... Entón, esa capacidade de establecer relacións, de relacións comerciais con países que comparten como unha especie de matriz cultural, non? Que esta é a través do idioma. Digo eu, por buscarlle algunha lógica, de todas formas, é que eu non teño, claro, non teño a concepción de que estamos indo para cada vez estamos, o sea, comercialmente
existen moitos xeitos de entenderse, bueno, que se está impoñendo o inglés e outras cuestións, por eso que tampouco vexo tanta posibilidade nese sentido, non? Pero bueno, digo que pode ser unha opción, non sei se, Claro, vamos. efectivamente, Perfecta. efectivamente, o inglés impúxose así en casi todo o mundo por iso, non? Porque polas potencias mundiais, pero bueno, máis que nada é porque me dá curiosidade tamén, non quería unir un pouco, relacionar aí todo eso, lingua, sociedade, economía dun país, bueno, eso, os nesos que pode haber. Sí, bueno, iba a ir por aí, eu pensaba que esa pregunta entendina por iso, sobre o dominio que está tendo o inglés sobre todas as cousas e este vulgarismo que existe na actualidade de co galego non vas a ningún lado e co inglés vas a todos lados, non? Entón, un pouquiño, empezar dende a base a volver a retomar ese galego para ir metendo nos produtos da terra, nas negociacións das institucións galegas, etcétera, para poder ir metendo no crecemento económico tamén. É a única maneira que lle vexo eu de fusionar, no, lingua con crecemento económico, no? Pero sí, máis que crecemento económico, penso que concordamos todos en que temos que ter clara a cuestión de que unha sociedade que a súa lingua fortalecida é unha sociedade moi rica culturalmente e o resto ven todo despois. Entonces, por aí penso que iba por aí máis ou menos polo que eu entendín esa pregunta de Susana. Vale. Sí, ten sentido. Non mo plantexar, a verdade, pero ten sentido. O sea, sí, non sei. O típico de que se adoita separar as cousas de comer do que non son as cousas de comer. Tamén, non sei, un pouco cada que, pero, joder, non sei. Non o vexo un super argumento tampouco a favor de que impere o galego, non sei. Non o vexo necesario ir ata ese punto. Simplemente o galego ten un valor intrínseco en si mesmo é tan necesario como calquera outra lingua. Influencia económica pode ter, sí. Habría que avaliar como, a que economías. Somos unha sociedade moi ambigua, ¿no? E sempre miramos que, por exemplo, o que pasa co catalán, ¿no? Eu vexo no meu ámbito máis cercano de convivencia. Sempre se dice, no, porque mira os cataláns como forzan a que a súa lingua predomine, vas ao País Vasco, os vascos forzan a súa lingua predominante e aquí non, aquí a sociedade galega sempre miramos que o que fan os demais está ben, pero nós non o facemos, non? Entón, por iso digo que é un pouco unha sociedade así algo ambigua, non? Sí, a ver, aínda así, a historia vencellada á cultura catalana e vasca é diferente da galega. Nós somos un pobo perpetuamente oprimido, as súas clases dominantes deses determinados territorios pois estaban vencelladas a un illamento do resto do Estado tamén, tiñan unha identidade propia que tamén era apoiada en soportar esa independencia económica e defensa dos seus intereses particulares. En Galicia iso pois non tivemos esa axuda ou ese maltrato extra. Non sei tampouco se é algo positivo ou negativo. Pero bueno, sí, tamén está relacionado coa economía, non sei. Respecto a regras, pois fundamentalmente as regras, como me preguntabas antes, o que se buscou era, creo, non sei se me acordei de explicarlo ou non, era ligar a normativa fundamentalmente á lingua que falaba a cidadanía, pero claro, a lingua era moi heteroxénea tamén, no sentido de que había variedades dialectais, era suprimir, aínda que falara a cidadanía, esas palabras dadas de volta, lusismos, arcaísmos, esas palabras que estaban forzadamente modificadas para expresar unha diferenciación do resto dos idiomas, pois esas palabras suprimilas. Marcaron unha identidade propia respecto do castelán, quitando as palabras impostas por presión deste, e tamén tomar como referencia
os escritos da literatura previa, esas literaturas de posguerra, Maxino a filla espúrea, todas esas cousiñas, tomalas como referencia para elaborar unha lingua, unha normativa propia. Pero bueno, hai moita xente que opina que o galego normativo precisamente asemellase moito ao castelán. Non? Por que din iso? O sea, que Sí. perde moito vocabulario propio, asemellase demasiado ao castelán. Entón, bueno, de todas maneiras, non estou tampouco nesa defensa agora, simplemente quería saber se había normativamente algo importante para si a hora de dar, por exemplo, un discurso oficial ou expresarse, ou en calqueira expresarse oficialmente, pois hai que ter en conta. Sí, todo aquilo que se exprese con arreglo ás normas gramaticais e ortográficas, quero dicir, o galego de a pé, o típico utilízase P y B despois de M, non sei se te refires a iso. A ver, por exemplo, houve unha época que se dicía o mellor branco, non? Vale. Agora xa non se pode, xa branco xa non está bendito, hai que decir blanco. Pois prata tampouco, creo. Bueno, prato tampouco, cousas así. Iso son revisións espontáneas que xurdiron no galego. Foron no ano 95 e no 2003 a última modificación. O sea, a do 2003 é a que hai que ter, a normativa do 2003 é a máis vixente, non? É a máis vixente en canto a máis completa. Creo que despois se foron facendo algunhas mínimas modificacións con temporalidade periódica, pero a de 2003 é a que podemos tomar como referencia, sí, para non equivocarnos case nunca. Vale, gracias. Nada. Tiñas tamén sobre as redes sociais. Sí, a ver, eu non estou, vamos, utilizo as redes sociais e todo iso, pero bueno, son, bueno, pois o típico que pois no currículum, informática a nivel usuario, pois eu tamén co móvil e con todo, pois vou saindo do paso, non? Moitas aplicacións ou moitas veces, non sei por qué, é difícil pois que te acepten o galego para, entón claro, logo as mensaxes levan moitos erros por iso. Sí, o típico do corrector automático, non? Tamén que modifica as palabras dependendo do idioma de referencia que teñas no móvil. Sí, que nalgúns dispositivos non é fácil quitalo, entón digo eu se que son eu un ignorante tecnolóxicamente ou é así. Non, é bastante complicado. Aí o galego tamén está bastante oprimido, non? Si é certo que últimamente os móviles cada vez veñen con máis opcións, de feito este creo que xa ten o galego como opción de uso normal, recomenda as palabras normativas, pero realmente o que vos recomendaría sería teren a páxina da RAG, da Real Academia Galega, do dicionario, en favoritos, polo que pudese pasar. Se non sabemos como se di unha palabra, buscala e coñecer como se escribe tamén. Realmente é loitar a contracorrente un pouco, pero é así. Non temos as mesmas facilidades que o catalán, por exemplo, ou que o español. Xa. Non sei se había máis turnos de máis quendas de palabras, se hai máis xente que queira falar. Sí, se rematache esta... Nada, di Susana. Non, iba a decir por último que recordaba unha noticia de algunha aplicación que bueno, que creo que protestara porque non deixaran, protestou moita xente en Twitter porque non deixaban o galego, pero xa non me acordo que aplicación era. O Radar COVID, o Bloque protestou porque non tiña opción en galego, lembro eu, sí. Vale. Pero bueno, xa se meteu. Vale. E no TikTok tamén está habendo tamén un movimento aí para
para que poida tamén cambiar, bueno, a parte do Twitter e todo iso. Eu se remataxe só dúas cousas. Unha foi a raíz de fai uns días do Día Nacional das Linguas de Signos. Estuve buscando un pouco así información e atopei de fai anos de cando a dúas anteriores legislacións presentáramos unha PNL, presentaran a PAN e tal, sobre, o sea, ten que ver o tema idioma e todo isto tamén, pero na fala de iso, de linguaxe de signos. E non sei moi ben se sabedes algo, xa non só para ti, Borja, en xeral, para todos, se sabedes algo diso, porque parece como que a xente que está o sea, en asociacións e tipo así, como que non está moi para a labor en ese aspecto, non ven moi, sabes, como moi unha cousa así moi pro-nacionalista, moi tal. E, sin embargo, non sei moi ben, o sea, se presentou iso, se presentou, creo que foi de Cando en Marea, de feito, non sei, un pouco por plantexar ese debate ou esa dúbida que me xurdiu, e logo un pouco na reforzar tamén o tema iso. Nos en Bayona, por exemplo, si que eu pérdome moito o tema moitas veces en palabras, se me vai o portugués ou cousas tipo así, o mismo escribir ou, sabes, cousas así, pero bueno, un pouco que xa comentachedes antes, que depende da zona. Pero, bueno, que de cara a dar unha charla, un falar, cousas así, sí que eu, moitas veces, sí que o ser castelano falante, traballar e non poder ter como merche de poder responder en castelán, porque polo traballo teño que, igualmente, ríxido de falar e responder e comentar todo en castelán, entón sí que moitas veces, para mí, polo menos, é moi complicado. Se estou nunha conversa de unha reunión ou algo así, somos todas as persoas falando galego e xa levando un rato co chip galego, ao mellor non teño tanto problema, pero sí que moitas veces de empezar conversas ou estar con xente que fala castelán e galego a vez, depende de como que se me vai o chip, cambio, sabes? Iso son, supoño que, cousas que pasan. Pero, bueno, principalmente esas dúas cuestións. Non sei se, bueno, se alguén sabe do tema, sobre todo o tema isto da linguaxe de signos. Eu da linguaxe... Sí, fala. No, solamente quería dicir que, bueno, hai un colexio aquí en Vigo que bueno, ten bastantes nenos e nenas en integración sordomudos, é un colexio público en Coia, bueno, se deu sempre lingua de signos como o sea, en todos los, dende infantil, ¿no? Pero dende hai creo que foron 2 ou 3 anos, pois empezouse a ter problemas por recortes da Xunta e ao final deixouse de dar e foi algo que bueno, que nos fastidiou moito as familias, porque era unha lingua que, bueno, que integraba moito, aparte de que os rapaces aprendían unha lingua máis, pois, bueno, era unha verdadeira integración entre todos os nenos e nenas, tanto sordomudos como non, dentro do colexio. De feito, todo o cole pois, ten carteliños así de como se din as cousas, de imaxes, non? De como se din as cousas en lingua de signos. E por outra banda, quería dicir a quen acaba de falar, que non sei quen era, que, bueno, a mí pásame... Agustín. Agustín, que a mí pásame tamén o mesmo, eu creo que é unha cousa endémica. Houve uns anos que falaba galego moito porque, bueno, porque era máis xoven e tiña máis o sea, estaba estudando, entón tes máis relacións, non? Entón, pois sí, a verdade é que saía, incluso traballos que tive, me saía espontáneamente. E agora, pois, se falo con vos que falades galego, pois saime espontáneamente, pero na miña vida diaria, pois, o chip cerebral non cóstame moito. De feito, cando falo co meu fillo, por exemplo, moitas veces, pois, o penso, non? Penso de recuperar a lingua, como decía Borja, pero claro, parece como que estás facendo algo artificial. Entón, supoño que será facer o que el di, non? Ligar tamén as emocións ao idioma, porque claro, que non se faga artificial. Sí. Non sei, a min tamén me costa moito, que supoño que tamén non sei se é o tema xente ou, bueno, con grupos de xente
que se vai moito tamén o tema, iso, moi portugués, pero do tema BNG, o sea, desa, sabes, que se pasan casi portugués, que son palabras e cousas tal, e aí sí que me perdo moitas veces. De feito, algunha vez lín algún tuit, algunha cousa de Antón, incluso que como en plan, sabes, o sea, non entendo moi ben iso, de cando a xente cambia de repente ou cousas así, o sea, palabras ou textos ou cousas así, nunha conversa ou nunha escrita, sobre todo escrita, entón aí sí que me perdo un pouco. Entón moitas veces non das o que decía Vera, de estar sempre así, de tratar de falar sempre en galego, porque moitas veces xa te perdes. Como, bueno, creo que falo máis ou menos como creo, como podo, mellor falalo que non falalo, pero ao final sí que é bastante incómodo. Moitas veces non, sabes, non te queres meter aí por esas cosas, por metes a pata, estás falando con xente mellor super aí pro galego, non sei que, bueno, este paleto, entón moitas veces un pouco por iso. Pero, bueno, supoño que será o que di tamén Susana. Pero o tema da lingua de signos, todo iso, sí que estaría ben, non sei, saber, ou, non sei, como partido, o sea, se defendemos, se non, un pouco simplemente iso, como eso fai anos, pois sabe como está o tema ese, se pode saber algo. Pero en galego ou en castelán? Porque... Que se supón que hai o dialecto realmente como tal, por linguaxe de signos, que se supón que como que queren utilizar simplemente castelán, o sea, sin máis, pero, sin embargo, realmente en Cataluña sí teñen especificamente, como, non sei se son moitas palabras, poucas, non sei, aí xa me perdo, pero como que defenden máis un tema en catalán. Nos realmente aquí en Galicia como que mesmo as asociacións e todo é como que non, como que ven como xa demasiado nacionalista. Sin embargo, nos como grupo, xa te digo, xa fai anos se presentou unha PNL para iso. Entón é un pouco como, non sei, sabes, se defendemos, se non defendemos, non sei moi ben. Eu creo que non fai falta ser nacionalista para falar galego, polo tanto... No, claro, pero nese contexto. Non o digo por ti, digo, quero dicir que eu contestaría a esa xente que non fai falta ser nacionalista para falar galego, polo tanto un sordomudo que fala cos seus medios, que son as mans, pero que é galego, pois tamén ten dereito a coñecer a lingua galega cos seus medios, cas súas mans. Entón, eu sí que defendería unha lingua de signos en galego, pero non sabía que existía intención. Sí, por iso lino outro día, porque foi iso, o Día Nacional da Lingua de Signos, é un pouco por iso, como curiosidade, como, bueno, é un tema tamén, bueno, deixa de ser en galego, pois é outra forma tamén de falar e de comunicarse, claro. É unha boa idea. Para min é unha idea genial. O sea, sí. Ademais, o que apunto o que di Agustín, eu estou acostumbrada a falar en galego porque a mí sempre me falaron en galego. Gallego daquela maneira. Non é o gallego normativo que escoitamos falando na televisión e todo isto. Claro. Pero eu, por exemplo, os meus jefes, é o que explicaba antes, Borja, está moi metido dentro de nós de que gallego caca e castellano bien, eres unha chica bien. Entonces, ou un chico, falo polo meu caso. E os meus jefes, que todos me falan, por exemplo, en castellano, eu contesto a todos en gallego, no meu gallego, non normativo, pero eu contesto a todos en gallego. E ao final acaban vindo eles ao meu terreno en vez de irme eu ao terreno deles. Eu procuro facer eso porque é o que non son nacionalista, pero a mí me gusta distinguirme dos demais e decir eu son gallega, pero gallega de pura cepa, o sea, me gusta o gallego, vou non falar, ainda que seas o meu jefe. E sí, o do lenguaje de signos me encanta, de verdade, me encanta. Ese tema así para que Podemos o fagan propuesta, a mí eso me encanta, a verdade que sí. Vale. Nada, pois iso, un pouco abrir un pouco así a debate, chamalle X, vamos así, falar un pouco diso. Sí, falar. Eu, respecto da lingua de signos, non teño moita idea de como está o tema agora mesmo. Sí que podo buscalo, porque teño acceso a todos os documentos así do eido educativo da Xunta, pero nin idea, a verdade. Podo contar despois. Sí, non, por iso era un pouco abrilo en xeral, o sea, por iso te decía, non só para ti, porque igual ti particularmente non te está, pero sí un pouco o resto do grupo, da xente que está, se pode mellor iso saber algo, preguntar, bueno, simplemente. Non obstante, pareceme moi importante tamén, primeiro como unha práctica de integración, de
acoller, de que non haya máis barreiras entre persoas, e despois de inclusión, para que esas persoas que poden utilizar tamén a oralidade aprendan a lingua de signos. Pareceme unha moi boa idea. Pareceme interesante e case necesario realmente que se aprenda tamén o galego e o castelán en lingua de signos. Ok, pois nada, apuntámoslo aí. Eu tamén quería dicir que bueno, eu recordo cando era máis moza que coñecía moita xente do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, a min non gústame falar galego, non teño ningún problema, por suposto, máis o defendo, pero sí que me molestaba ese sectarismo un pouco de que se non falas galego, pois sentía como, bueno, pois certa presión. Entón, eu creo que en Podemos non deberíamos nin ir a ese sectarismo, nin tampouco abandonar de falalo, porque é importante é importante que en Galiza nos vexan que os de Podemos somos galegos tamén. Non só os do Bloque son galegos, quero dicir. Sí, claro. Eu estou de acordo, penso que tamén debemos ter esa vía nacionalista de defensa da cultura minorizada e de búsqueda de xustiza lingüística e cultural. Ao fin e ao cabo, somos un pobo que foi oprimido e minorizado durante case 300 anos e que agora está en progresiva recuperación, pero que segue a ter moitos metros por gañar se nos comparamos, por exemplo, con outras linguas que habitan no Estado. Non sei, eu penso que é necesario tamén que falemos galego. Non entendí moito a dicotomía que facías, pero eu penso que non nos temos que sonroxar a hora de falar galego e defender a cultura galega. Non, pero non, quero dicir que, bueno, que eso, que por unha banda ás veces podemos sentir esa vergonza de non falar galego porque bueno, pois porque nos consideramos que non temos a formación, que non o falamos ben, non? Que eso existe moito. Entón, deberíamos, pois eso, non perder ese medo, pero por outra banda que tamén hai que convivir non fai falta, bueno, pois presionar, porque moitas veces preguntas, é obligatorio falar galego ou dame medo falar galego? Pois en ninguna cousa nin outra, creo que deberíamos, bueno, non sei, ao mellor non me explico moi ben, perdoádeme, pero bueno, creo que a idea o transmitín, non? Sí. É que, por exemplo, aquí en Rianxo, o falar galego se compara con que eres nacionalista do Bloque. Estás encasillado en que eres do Bloque. Si falas castellano, non. Pode ser de calquera. Hai que sacar esos prejuizos. Claro, eu enténdoche, porque moita xente que, como fales en galego, xa eres nacionalista. Non, falar gallego é porque eres gallego, por iso tal. Eu enténdoche perfectamente, porque aquí é o que che digo, se falas gallego eres do Bloque e xa non tes outra etiqueta, eres nacionalista. Eu creo que deberíamos de falar gallego sempre, desde sempre. Despois, cada un na súa vida e tal, bueno, pois que faga o que queira, pero eu creo que deberíamos de falar gallego sempre. E tratar de arrastrar ese como idea de que o galego só lle pertenece ao Bloque e tratar de arrastralo a Podemos. Creo que é eso que ti intentabas explicar, non? Mais ou menos. Sí, intentaba explicar iso sin tampouco ser rígidos, non? Claro. Si a veces, bueno, eu son bilingüista, non, son castelán, o sea, como, bueno, pois chega o que vos dicía antes, que como xa a miña vida é traballo casa, pois no meu traballo agora non se fala galego, pois son máis castellano falante, non? Pero que non teño ningún problema en falar galego. Bueno, agora xa me perdín, que iba a dicir. Quero dicir que sin ser rígidos, se algunha vez falamos en castelán, pois non pasa nada. Pero bueno, non abandonar o galego. Eu estou de acordo en que non debemos impoñer. Eso a que quería imposición non debe ser unha norma, non porque este mal abandonar un pouco o castelán, senón porque provoca rexentamento hacia o idioma. Cando nos obligan a facer algo que non nos apetece facer, créanos rexeitamento. En lugar diso, pois, hai que convencer, hai que, non sei,
falar algunha vez castelán non está mal realmente, vivimos nunha realidade o gallá, eu penso que aínda non é unha realidade plurinacional, senón pluricultural en todo caso, porque seguimos estando bastante minorizadas, pero eu penso que non pasa nada por falar agás algunhas veces en castelán, pero sí que debe predominar o galego no noso discurso por ser coherentes tamén co noso discurso, para que a lingua e o contido se adecúen entre sí. Compañeiros, compañeiras, sinto vir eu a romper o debate que está sendo, por outra parte, interesante, pero son as 10 da noite, levamos 2 horas de formación, e a verdad, quédame mal sabor de boca, que, bueno, primeiro, Borja, quero agradecerche persoalmente aquí diante de todas, pois que aceptas dar esta formación, moitísimas gracias, tamén a Vera por poñerme en contacto contigo, e quédame mágoa de non poder facer este debate que propoñías. Entón, vou aproveitar a situación e vou facer eso que din que é virtuoso de sacar algo bo dunha situación negativa e vouche propoñer que a volta do verán pois teñamos unha sesión máis propiamente de debate, porque creo que abres dous temas aquí nesta proposta profundamente interesantes e que me gustaría que discutísemos e demais. Entón, vamos, estenderche esa invitación a que, bueno, a que poidamos pois organizar este debate que pode ser interesante e agradecerlle a todo o mundo tamén a asistencia e bueno, recollo unha idea desto último que estabades falando un pouco como síntese. Eu creo que falades de que en Galicia o galego é patrimonio do BNG. O BNG gustaríalle que o patrimonio fora, o galego fora o seu patrimonio, que é unha cousa ben diferente. Galicia, nese sentido, ten unha peculiaridade, é que decir, incluso o Partido Popular ten que facer xestos... Joder, doime chamarlle nacionalismo, pero ten que facer xestos un pouco de parecer menos centralista do que parecen os partidos populares de outras rexións do Estado. Eso fala tamén dunha maneira de entender o que é Galicia propiamente. Claro, onde perdemos nós? Perdemos no discurso populista que fai o BNG, que é o de decir estos son os que veñen de Madrid. Non, señores, non somos tan galegos como a calquera de vostedes. E iso de repartir carnés igual lles funcionaba nos anos 80, pero hoxe ten que deixar de funcionar. Eu creo que os discursos dese tipo hai que enfrontalos con normalidade, é dicir, como que son un discurso, non é certo. Ninguén nos pode dar ningún carné de galego ou de galega. Claro, por eso decía que... Algúns xogan a iso, é fantástico, é a súa estratexia política. Despois, cando se trata de cambiarlle a vida á xente ou de poñer normas en riba da mesa, chegan ata onde chegan. Bueno, pois hai discursos que hai que combatelos non entrando nos marcos de debate nos que nos queren meter. E penso que co tema do galego, pois esta é unha desas situacións. Pero bueno, que me vou polos cerros de Úbeda, eu só quería agradecerlle a Borja novamente diante de todos o traballo e a todos vos e a todas vos a asistencia. Se tedes unha última intervención, Borja ou calquera de vos coa que queirades pechar, e se vos parece, pois deixámonos aquí con ese convite a ter este debate pois a volta de verán nalgún momento que poidamos encaixalo por aí. Moitas gracias. Nada, agradecer que pensades que rentaba pagar a hora punta de luz para asistir a este debate e nada, que bueno, a ver se nos vemos despois de verán. Grazas, Borja, moi interesante. Chao, Borja. Gracias, chao, chao. Gracias a todas e a todos. Vémonos a volta. Chao. Chao. Chao.